Deixamos aquí, como memoria viva dunha escola de Ferrado, o testemuño de María Penas Varela, que sendo moi noviña, exerceu como mestra na escola que funcionou en Souteiro xa, alá polos anos 40 e primeiros dos 50 do pasado século. Foron moitos os escolantes e as escolas de Ferrado que se crearon pola nosa xeografía municipal ao longo do século XIX e XX. Traemos aquí, contados en primeira persoa, os recordos da que seguro foi unha boa mestra que co seu cariño e o seu saber achegou as técnicas instrumentais básicas a moitos rapaces e rapazas da parroquia de Xiá e de outras parroquias dos concellos de Palas de Rei e Toques. A profesora de Xiá, que agora morreu, pero era bastante amiga miña, que quedou ben contenta de min cando fun. Entonces a profesora me dixo que sabía, porque eu xa cando vi os outros maestros que fun, xa tomaba lección eu a moitos pequenos, porque os maestros daquela públicos tiñan moitos pequenos, que daquela había moitos, non é como agora. Pero antes fora a outros sitios á escola, antes de ir donde a doña Vicenta? Xa fora. E a onde fora? Como fora do maestro da Casa Nova, que agora non foi, pero ali chamábase Casa Nova. E ali aprendeu moito? E viñen aquí a Laxe tamén, antes de... E como se chamaba o mestre da Laxe? O da Laxe chamábase Señor José. E o Albeiro non veu, non? O Albeiro tamén foi. Que viñeron de Camoeira a facer aí fora 2 meses. 2 meses tamén. O Albeiro tamén. E despois non iría máis largos. E despois non ixía. Sabía sumar, sabía restar, sabía multiplicar, sabía dividir. Despois sabía algo de problemas de regra de 3, de regra de interés. Despois aprender a hoxe a da profesora. Facer pedidos, facturas, porque estaba estudiando a correspondencia comercial, xa estaba bastante adelantada. Pero daquela, como a parroquia tamén é moi grande, aquela colexios, e ademais, como digo, os veciños de todo alrededor querían mellor, que lles parecía, aprendían máis con hijos pequenos, ainda que aí do Axía. E viñeron de San Xorxe, de Merlán, de todo o Corno do Oeste, non saben que é o Corno do Oeste, dixo, non saben. Despois de todas as aldeas, hasta viñan cerca de Xía, que viñan do Vilar, de Inxeito, de Lousado, da Pallota, das Pozas, de Pousada, e é claro, eu ensináballes, eu xa dixo, outra cousa non sabía, pero nisso que sabía, ensináballes moito e os pequenos aprendían moito, porque os pais estaban todos contentos. E os cativos marcharon todos contentos, que agora, algúns eran maiores daquele, outros non eran tanto, pero agora onde me ven en todos os sitios, se me din, aquí vai a miña maestra, aquí vai a nosa maestra, era moi novinha, que hasta, despois ainda máis era, daquela viñan xa mozos, se viñan á escola viña, tamén, pero como digo, eran todos educados, pero eran moi educados, que bueno, guardaban xa. Menos dous aprenderon de todos a ler. Sí, menos O que dous. sabía, era moi atenta con eles, e ensináballes moito, poñíalles moitas leccións. Daquela, eu tampouco non tiña un cerrado ese como teñen claro. Xa, claro. Pero que non valía. Das libretas e eso, poñeles un renglón ou dous de escrito por min, e copiaban por ele. Por aquelo, iban aprendendo por aquelo. E despois, ortografía sabía moita, porque non é que aprendese. Pero como lía tamén, entón, e da sei hoxe, por os libros, claro, xa teñen as cousas como as han de ter, e eu recordo todo eso, e por eso sabía a ortografía. Sabía o que había de poñer, non era nada máis. Mire, poñía todo o ano ou só no inverno? Pois se poñía todo o ano,
Pero despois, sí, No Bravo tiña menos... no Bravo había menos. Claro, se cada uns meses aí no Bravo, uns cada un día viñan algúns, outro día non viñan ningúns. E era cousa así, viñan por aí ás 9, ou ás 10, ou ás 8. E como lles cobraba? Canto Pois, cobraba? cada un xa forrado do pan. O forrado do pan era un forrado de centeno, un grano de centeno. Era eso. E menos que algún, se cada puñelle, parecía moito eso, algún se cada asustaba por 2 meses, ou por tal, para pagar en cartos. E así é como. E os alumnos que material levaban? Levaban libros, libretas? Claro, unha libreta para escribir, era o que levaban. Despois, os libros, según iban sabendo, porque antes chamábase o Xinabal, o primeiro bloco, o primeiro. Despois, o segundo. Despois, o terceiro manuscrito, que ainda tiña unha folla, ustedes dese non saberán, pero ese tiña unha folla moi rebescada, que non había que na lese. Chamábase a Junquera. E tiña así, que tamén daquela, me aprendeu, cando aprendín eu, sabes que me aprendeu que agora non te darás cuenta, o Ramón de 3000 Vistorce. En San Xorxe de Aguas Santas. Eso, que estaba estudiando para Guardia, era Guardia. Preparou para a Guardia Civil tamén. E viña pola nosa casa, eu era unha pequena daquela, claro, eu son pequena agora. Pois se deu un poñer unhas leccións, pois a miña filla desde daquela, aprendí de letra e de memoria que nunca máis me esquecei. Como as leccións, despois había outro que se chamaba Mosaico, outro que se chamaba Guía, despois Enciclopedia, que se tiña moito, tiña as provincias, tiña moitas cousas. Eu se estudiei na moito, eu non me dou cuenta tanto que non vai ser que se estudiei na moito. O que existía daquela, e era... É que tiñamos os bancos, tenían unha mesa corrida e os bancos, non? A mesa e os bancos. O pai era zapateiro, verdad? Sí, a miña mãe modista. E quen lle puxa a mesa no cuarto? O zapateiro, verdad? Pois se collería. Xa non se acorda Já disso. non me acordo disso. E no outro lado do mundo foi que era un lugar moi grande, que era unha casa, que había unha casa preparadísima, non sei anos que diría, e non estaba ninguén nela daquela, e ali invitábamos a todos a dar un sitio para que fora facer. Preparou moitos para a Guardia Civil, verdad? E máis enseñoulles a doutrina, ou non? A doutrina, sí. Fixo todo. Daquela sí, que daquela había que... Había que dar a doutrina que era bom. Sí, recordo eu, ainda, claro, era doutrina tamén, e fora dicir a doutrina, a iglesia, do cura. É claro, deron decir todos, pregúntele, señor, pregúntele que esta sabe onde chufaban a mí, claro, porque sabían, bueno, que eu sabía, sabía ben, pero dixo cura. Pois, sabe ben, pero, como todos lle dicían así, dixo, se me dá a gana parar, faco a parar. Home, claro, podía unha pregunta. A la cantaría, a tabla. A tabla tamén, e o Padre Nuestro tamén, e a salmo tamén, eso sí. Eso cantar, dicíase cantando. Ai, a tabla, claro. Eso sí, eso sí. E así, E cando deixou a escola non lle deu pena, non lle gustaría seguir? bueno, claro, non seguiría, a mí sempre me gustou moito ler, e para ler, era máis aficionada para ler que para ninguna cousa. Bueno, pero non Todavía. Non era de vir para aquí, porque daquela que tiña estudiado, dicía moi claro que podía ir para un comercio, para unha cousa así, que xa estudiara algo deso, mira, e había ir para Lugo, con 2 tíos que tiñan daquela, pero meus pais nunca nos quixeron deixar así salir da casa, temíanse, e aí se quedou.